Santiago de Compostela atópase a 66 km da Coruña, 62 de Pontevedra, 101 de Lugo e 102 de Ourense. Esta presentadora atrapada nunha pantalla vive aproximadamente a 3 metros do seu sofá. Póñanse cómodos e disfruten dunha experiencia 100% picheleira. Pensar que a exclusividade só é cousa de Chanelles ou Lamborghinis é un grave erro que imos solucionar sen pedir nada a cambio. Regresa a labor didáctica televisión. Coñezan como pez en el agua, un lugar onde non existen dúas pezas iguais. Teño unha tenda que se chama Como pez en el agua, de artesanía, que é unha tenda un pouco particular porque é unha tenda obradoiro. Iso quere dicir que a metade da tenda é obradoiro onde traballo e outra metade é a tenda onde vendo os produtos que fago. Entón, os produtos que se venden na tenda están todos feitos a man nesta parte da tenda e teño pues, pendentes, colares, broches, chaveiros, anéis, pezas de bisutería, digamos, en diferentes materiais. E logo tamén teño unha sección para bebés de roupa pintada a man, de bodys, babeiros, calcetines, gorros de verano, tamén pinzas para chopete, feitas en fieltro. E o punto forte da tenda é que como teño obradoiro na tenda, pois fago moitas pezas por encargo, personalizadas, de todo tipo. Pois dende unha persoa que me trae un mantel para pintar, unha persoa que me trae que quere que lle faga un colar dunha determinada forma. Os bodys pintados para bebés sería o producto estrela da tenda, personalizados, con nomes dos bebés, teñen un prezo asequible, son moi, moi vistosos e son un agasallo bonito e original para os cativos. Levo 10 anos coa tenda, eu son licenciada en traducción e interpretación por francés e traballo, sigo traballando de traductora e de intérprete, ás veces. Entón, bueno, traballei, cando rematei a carreira, traballei de administrativo, de traductora, bueno, de profesora tamén, pero sempre, paralelamente, sempre fixen cousas de artesanía, montaba postos en feiras de artesanía, facía, bueno, feiras e outro tipo, vendía para amigos e cousas así. Entón, era o que sempre dei voltas. Mentres traballaba, xa coa carreira rematada, estiven estudiando no Mestre Mateo. Traballaba pola mañá e ia ao Mestre Mateo pola tarde. Entón, aí foi cando fixen o curso de esmalte e cando decidín que, bueno, que tiña que convertir esa parte da miña vida na parte principal. Deixei un traballo máis ou menos estable, dimitín, deixei o traballo para montarme empezar nesta aventura e non me arrepinto dende logo, ni un solo día me arrepinto da decisión porque realmente é apaixonante traballar na túa paixón, valga a redundancia, e poder traballar do que che gusta e vir a traballar todos os días pues, contento. Traballo como este nunha tenda obradoiro, cada día é diferente, cada persona que entra pola porta non sabes que vai encargar e sempre van querer pezas diferentes, entón sempre todo é distinto e todo é único e é divertido. Teño o obradoiro completo, teño o forno de esmalte, teño unha mesa para traballar en metal, prata ou cobre, para recortar, para soldar, para estirar, e logo teño tamén pues, unha mesa de traballo para pintar bueno, os diferentes materiais que pinto, madeira, tela, vidro, e tamén pues, nesa mesa tamén fago fimo, e tamén recorto o fieltro, e tamén coso o que hai que coser, bueno, traballo todo traballo na tenda. O esmalte e a prata é o que dá máis traballo. Sí. Pero que o esmalte, ainda que dá moito traballo, é como moi agradecido, porque bueno, as cores que ten e a forma bueno, de traballalo e cando xa hai apezado o forno recén feita e todo, é moi bonito, é un traballo moi, moi vistoso. O esmalte é un traballo máis minucioso, fai falla o primeiro un forno para cocer o esmalte que alcance pues, o meu alcanza ata 1200 grados, eu normalmente fago as pezas a 900, e logo necesitas unha base de metal que eu utilizo cobre, e logo xa propiamente dito o esmalte que son como cristal molido, digamos, para facer, o aplicas pues, con un pincel e vais pintando como se fora un pouco, como se fora óleo, logo unha vez que está colocado sobre a peza de metal o metes no forno vas facendo diferentes capas e diferentes coccións hasta obter a peza que queiras.
eu vivo desto dende hai 10 anos, en esta rúa somos varios, entón, pois, mira, estamos contentos. Non un consumo de masa, pero sí que temos un tipo de público que valora pezas feitas a man, pezas diferentes, que non quere levar o que leva todo o mundo, e que recoñece ese cariño, ese traballo con que están feitas esas pezas. Sí, eu teño unha páxina web moi, moi completa, www.comepecenelagua.es, que ten un extenso catálogo do que fago, cos prezos marcados, e logo tamén unha sección de encargos onde mostro algúns dos encargos que teño feitos. A xente pode encargar tanto polo formulario de contacto da páxina, como por teléfono, como por correo electrónico, pode poñerse en contacto comigo, e de feito o fan, xente de fora de Galicia, e encargan as pezas que queiran. Os domingos en familia, ese momento vital no que parece que as matriarcas son as donas do cosmos. Atópanse no límite do ben e do mal, pero hai comidas e aromas que nos transportan ese estado no que semana tras semana o prato ben cheo é a mellor ferramenta para que a boa loite a peito descuberto contra a nosa suposta delgadeza. Cocido. Sopa e cocido. Porque é o máis típico, o que máis me gusta, e porque en familia sempre foi o que máis o sopa, o caldo e cocido. E de postre filloas. Serían tantas cosas, pero por ejemplo las habas estofadas, que las hacían muy ricas y me encantan. Porque se comían en mi casa y me encantan las habas. Estofadas con aceite, vinagre, ajo y agua y pimentón, nada más. Me recuerda a mi casa, sí, a mis padres. Sí, lo comíamos todos los viernes y después tomábamos o empanadillas de bonito o tortilla de patata. Bueno, a mi madre no le gusta cocinar, así que no tengo ese recuerdo. Pues una buena crema de verduras y luego chuletas, donde vienen abuelos, tíos, primos, y estamos todos allí, echamos la tarde e incluso llegamos hasta las 8 o 9 y todavía no hemos acabado de comer, estamos a la mesa. Caldiño, sí, non sei, que como uno se relaciona máis ca familia e así, porque o caldo non o fago na miña casa, para mí é así como fai a min, ca miña familia e todo, entonces por eso relaciono máis. Tortilla ou carne asada, una de las dos, tortilla de patatas ou carne asada, de Betanzos. Porque las comidas en casa de la abuela los domingos era lo que se comía. Tortilla de patatas de Betanzos y carne asada. Yo de mi madre no, pero de mi abuela el caldo gallego, porque además los dos primeros años de mi vida los viví solo con mis abuelos y el caldo gallego es, vamos, para mí es la comida de casa, vamos. Pues o cocido o fabada. Ah, porque eu non sei facelo, o fai era de maravilla. non sei o que ten, pero eu xa non o intento, porque xa sei que non me vais a ir. Cocido con filloas da pedra. Tortilla. Tortilla, sí. Sí, sí, es tortilla de madre, o sea, no es tortilla de cualquier persona, es tortilla de madre. Cocido galego. Y punto, non hai máis. O cocido galego aquí na nosa terra é a mellor comida para xuntarse alrededor, charlar, falar, non só cocido galego, digo cocido galego, café de pota, chupito de licor café. Eso é o mellor que temos na nosa terra para xuntarnos, comer, falar e estar. E pasar un rato agradable, vamos. Ser galego é non ter medo da chuvia. É saber que unha filloa ten moita máis personalidade que a delicada crepe. Ser galego é darlle clases de verde aos que inventaron o Pantone. Reivindiquemos a nosa orixe e coñezamos a nosa historia. Do Pobo Galego é unha asociación privada sen ánimo de lucro. É dicir, unha institución, tal vez unha das máis lonxevas institucións da Sociedade Civil de Santiago de Compostela, porque se fundou, fixo 39 anos en xaneiro. De modo que, a traxectoria da institución xa está bastante consolidada. O objetivo daquela asociación, o Padroado do Museo do Pobo Galego, era precisamente crear este museo, fundar este museo. Entón, o que se pensaba era que a cultura galega, estou falando na altura do ano 76, estaba transformándose moi rapidamente, que había que facer algo que, polo demais, era un proxecto xa que os galeguistas históricos viñan acariñando desde había longo tempo, pero que por circunstancias non se pudera culminar, ter un lugar, un museo, onde se recollesen todas as mostras da cultura de Galicia e das creacións artísticas e culturais do pobo galego. As
primeiras salas inauguráronse en este mesmo edificio en outubro de 1977. Este edificio é de propiedade municipal, é un antigo convento de dominicos. Nos instalamos aquí porque o concello non o cedeu. Bueno, empezamos pouco a pouco, rehabilitando por fases, porque non había moitos recursos económicos, foise rehabilitando, foron abrindo pouco a pouco as diferentes salas dedicadas aos oficios, ao mar, ao campo, á música, á indumentaria tradicional. As últimas que se abriron, xa haberá unha decena de anos, foron as dedicadas á sociedade e á prensa e imprenta. O museo naceu hai 40 anos casi como co propósito de reunir as manifestacións da cultura galega que se iban perdendo. Agora, como museo antropolóxico que pretendemos ser, temos que documentar e reunir tamén os testemunhos do cambio. En unha primeira fase nos detivemos prácticamente nos anos 50, 60 do século pasado, é dicir, no momento en que se funda o museo, pero agora xa pasaron tempo suficiente para que teñamos que revisar íntegramente o noso programa museográfico e museolóxico para dar entrada tamén aos testemunhos do cambio. Temos algo máis de 12.000 pezas e o 90% son doazóns e depósitos de persoas particulares. Tamén adquirimos pezas, pero verdadeiramente para estas manifestacións da cultura tradicional que xa mencionei, o campo, o mar, os oficios, a indumentaria, prácticamente todo ven pois por doazóns e depósitos de xente que se desfai de casas, que vai ler a casas, que atopa nos fondos familiares, pois non só eses fondos, sino tamén documentos. Temos legados de bibliotecas importantísimos dos propios membros do padroado e todo iso está a disposición do público, non só as pezas que están expostas nas salas permanentes, que xa veredes, sino tamén aquelas que están conservadas, catalogadas e organizadas nas reservas visitables e, por suposto, as bibliotecas e arquivos que están a disposición do público en xeral. O Departamento de Educación e Acción Cultural ten un programa anual con varias vertentes, unha dirixida prioritariamente aos diferentes niveis educativos, con actividades para primaria, para secundaria e incluso para ciclos superiores, outro tipo de actividades dirixidas a familias e tamén a grupos da terceira idade, e logo hai unha serie de actividades que están dirixidas á poboación en xeral sin especificar grupos de idade, pero que teñen un grande interés. En concreto, refírome pois ao Festival Anual de Cinema Etnográfico, que xa vai este ano pola súa 10ª edición, os Cafés da Memoria, nos que se reúnen xentes de distintas xeracións para falar de aspectos diferentes da vida cotiá ao longo dos tempos, a maternidade, as relacións familiares e sociais, a música, os oficios, o ensino. Son actividades que se realizan periódicamente e que teñen moito, moito atractivo para o público porque dá esa oportunidade de diálogo interxeneracional. De algún modo, pois pretendemos contribuir con isto a salvar ese hiato que sempre se di que existe entre os vellos e os novos, non romper a línea discursiva, a transmisión oral dos saberes e dos costumes. Chegamos ao final desta experiencia pixeleira. Non é unha despedida definitiva, así que non se confíen. En calquera momento, e cando menos o esperen, volverei a presentarme nos seus fogares.